Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a José Luis Villanueva, presidente da Agrupación de Parquistas de Carril. Moi boa noite, señor Villanueva, como estamos? Como estamos? Como está indo? Que balance faría destes, estamos o aniño 24 que teñe 2 meses, destos 10 meses do ano 24 para os parquistas e para a Meixa de Carril? Bueno, hai que ter en conta que hubo dúas riadas seguidas, unha o ano pasado e outra este ano. Entonces, o 22 e o 23, e entonces, pues bueno, recuperando. Ainda non nos habíamos recuperado totalmente da do 22, e xa do 23 ainda foi máis forte. Pero bueno, a isto estamos acostumbrados. Estamos recuperándonos, como ten que ser, como non pode ser de outra maneira. 500 anos de historia, xa tuvo que haber riadas. Bueno, para iso hai moito traballo, moito sentidiño común, moito sentidiño, non? De facer ben as cousas, de facer ben limpieza, a recuperar as algas, a remover os fondos. Bueno, os parquistas é unha singularidade que, lóxicamente, teñen máis ventaxas porque cada un traballo o seu, non? Bueno, non sei se son ventaxas ou son desventaxas. Comparándoas con bancos naturales, hai que facer un esforzo económico que os bancos naturales non teñen. Pero sí que hai un saber facer, porque son moita xeneración tras xeneración, pois heredando uns coñecementos, e bueno, cada un sembra o que sembra e invirte o que invirte, pero invirte do seu bolsillo. Entonces, claro, eso sí que crea unha preocupación persoal de cada parquista que eso lle motiva a cuidalo. Esa é unha singularidade que cambia, non? Porque, lógicamente, o compromiso de... Un parquista é un empresario, non? Por suposto. É un autónomo como calquer outro, sí. Como é un mariscador que é autónomo, calquera, é o mesmo, ten un barco... Cambia o concepto de organización social, de estar nun colectivo, nunha cofradía, e aquilo é de todos, e non é meu solo, non? Cambia o concepto desde o momento en que o que é de todos ao mesmo tempo e dunha forma obligada, pois obviamente non é de nadie. Falta a responsabilidade. E uns por os outros, e a veces non se fan as cousas. E iso motiva incluso problemas que non hai cando se inician as actividades. Porque cando uns fan e outros non fan, e cada un pois escurre o bulto, o outro pois emplease a fondo, pois crea despois unha disconformidade que crea incluso diferencias. Como se salvou o ano desde o punto de vista de precios e de kilos colleitados neste ano? Como van as contas así para ter un pouquiño de idea, señor Villanueva? Vamos a ver, o ano pasado se facturaron polo orden de 10 millóns de euros dos parquistas. Isto obedece, pois mira, isto proveñen de 800 e pico mil metros cuadrados aproximadamente que traballan os parquistas, en un medio onde cerca de pouco máis de 7 millóns de metros cuadrados os traballan o marisqueo a pé e marisqueo a flote, no seu conxunto, bancos naturales e bancos artificiales. Hubo riada, e o haber riada, pois, afectaña a todos. En canto á cantidade de marisco, pois, casi toda, prácticamente, date conta que hubo cerca de 400.000, non sei se chegaría a eles, entre os dous sectores, marisqueo a pé e marisqueo a flote, foi a facturación deles. En total, 10.400.000 euros en números redondos. Entón, pois, bueno, claro, e un sector traballa, pois xa te digo, cerca dos 8 millóns de metros cuadrados, máis de 7, bastante máis, e o outro sector pois traballa un escaso millón de metros cuadrados. E, sin embargo, as diferencias económicas, obviamente, tamén teñen moito que ver ca produción en kilos. Precio medio por a meixas, ou babosa, ou fina, ou a japónica... Bueno, a japónica pois mantuvo un precio, e a fina e calquera das ameixas que se venden en Carril mantuvo un precio bastante similar ao de todas as lonxas de toda a ría, non? En canto a produción por metro cuadrado, pois, salta, hai moita diferencia. Sin embargo, chama a atención o medio, non? O medio no que se desenvolven unha actividade outra é a mesma. Se é que hubo isto
Furtivismo para todos. Si hubo riada para todos. Si hubo baixadas de salinidade, hubo baixadas de salinidade para todos. Si hubo pandemia para todos. E si hubo guerra en Ucrania, pois hubo guerra en Ucrania, pois tamén que lle afecta do mesmo modo a todos. Pero, sin embargo, obviamente, hai unha forma distinta de enfocar o que é a actividade de cada un. A organización social dos parquistas é moi distinta, moito máis fuerte, moito máis empresarial, en concepto empresarial, que a das organizacións do resto das cofradías, non? Sí, claro, porque, vamos a ver, dedicámonos a facer algo que sabemos facer e que non queremos perder de deixar saber facelo. A nosa actividade, a nosa economía se basa en producir ameixas. Cultivar o mar de forma axeitada, como sabemos facelo, non temos outro tipo de economía se esa se acaba. Se esa cesa, non nos interesa, non é... Unha cuestión de horas, ir ali a coller un cupo, non? Non, ni tampouco non é unha alternativa a collerse a un cese de actividade. En canto pois hai algas, hai que botar man delas para que non proliferen. En canto hai pois riada, pois por desgracia tes que esperar a ver como evoluciona e en función de cando se acabe, pois antes ou despois o peligro da baixada da salinidade e demais, se recupera un pouco, se recupera algunha, pois xa inmediatamente sanear o terreno e tratar de repoñer xa todas as pérdidas aportando semente. Claro. Así, do mesmo xeito se fai tamén, a medida que se van quitando, tamén se van repoñendo. Hai que darse conta que cada metro cuadrado de cada parque, un parque é un motor económico. É unha parte productiva, no momento en que lle quitas as ameixas e non lle metes outras, está deixando de producir. Entón, pois, os parquistas teñen un sistema máis ou menos así. 1.283 parcelas? Sí. 656 produtores? Eso varía, ás veces porque os parques de cultivo, pero sí, esos foron datos recollidos da administración no seu momento e ás veces, pues bueno, como está habendo cambios de dominio constantemente, a veces hai nese orden, 600 e pico familias. Sí. 600 e pico, 650 familias de calquera sitio. Que viven directamente das ameixas. Das ameixas e dos berberechos, sí, señor. Pero aparte, a ameixa máis famosa do mundo. E iso é levar Galicia pa diante, por todo o mundo. Non é só a máis famosa, é a mellor de todas. Bien. E eso eu quería que me dixera vostede. Pero as tres variedades que traballan de ameixa son japónica, cine e babosa? Pois sí. E logo algo de berberecho, pero o berberecho sí. Pero de berberecho en porcentaxe, canto sería? É moi variable en función do ano, sí. Un 20, un 30? Pois pode chegar a ser un 50%, que non é a primeira... Sí, a veces... Ten habido anos de 50%? Sí, e incluso de máis, do 50%. Claro, o berberecho non é un recurso despreciable cando realmente funciona o mar como debe funcionar, os desoves e demais. Claro, nos últimos anos hubo, pois, queren botarlle a culpa ou é ou non é, non sei, a martella. Seguramente será a martella e máis algo máis. Pero a recuperación é lenta e vai despacio. E entonces, pues bueno, en función de esos parquistas tamén sembran máis cantidade de ameixas, sabes, porque os parques de cultivo teñen unha capacidade de produción en función do plancton que haya de época do ano que no medio e tamén, pois... Hai que ter en conta todas esas variables, non? Claro, todas esas variables hai que terlas en conta. Incluso dos depredadores, non? Dos comedores de ameixas. Os depredadores, hai que ter en conta, pois... Digo dos marinos, non dos da terra dentro, No, si tes moito, si nace... Dos furtivos non falaba dos... No, os furtivos, vamos a ver, os furtivos tuveron a súa... causaron os seus problemas no seu momento, pero hoxe por hoxe non se pode falar, desde o meu punto de vista, non se pode falar dos furtivos como un auténtico problema depredador e que causa este tipo de... Eu pensei sempre que sempre tuve en claro que non era o problema da produción. O problema da produción é a profesionalización do sector, por un lado, e depois outras circunstancias como poden ser a contaminación, ás veces, vertidos e demais, pois isto sí que afecta. Pero iso non pode afectar a toda a ría ao mesmo tempo.
Bueno, tres cousiñas así un pouquiño máis para andar por casa para a xente que non é profesional do mar. Canto tempo faille falta unha ameixa fina ou babosa para ter unha categoría de... Bueno, a máis grande... Un tamaño comercial. Sí, un tamaño comercial, pero xeitoso. Das que nos gustan ver no plato. Primeiro, bueno, a veces a vista come antes que o paladar, Sempre foi así. Sí, as ameixas de carril non se diferencian, non se distinguen polo seu tamaño, non son precisamente as súas principales virtudes. A ameixa de carril, pois, ten a súa calidad no seu sabor, na súa textura, no alto rendimento en carne, claro. E entonces, pois, bueno, para alcanzar o tamaño comercial a ameixa babosa, pois é de ciclo anual, pois igual 14, 15 meses, 16, aí nese a japónica falle falta pois un pouquiño máis, uns meses máis. O ideal son 2 primaveras, sabes, que non é igual. Claro, é que non medro igual na primavera que no inverno, e entonces no inverno cae nun estado de semiletargo e ás veces caemos no error de entender que se teñen xa pois ano e medio xa deberán estar listas, e unhas que teñan ano e medio, outras que tamén, pois resulta que sí, certamente teñen ano e medio as dúas, pero unha ten 2 primaveras e outra ten 2 invernos. Entonces, obviamente, non creceron ao mesmo ritmo, nin á mesma velocidade. Esas cousas hai que entendelas. Claro. E entonces, pois aí... Quédanos a babosa, e a babosa é máis exigente ou menos? A babosa, vamos, é moi voraz, come, pronto, é de ciclo anual, xa chego en un ano, a partir de 20 milímetros, pode chegar a alcanzar o tamaño comercial, e daí se empeza xa, e en ano e medio ten que estar toda vendida, se esperas máis de ano e medio, empeza a perder calidade. É como todo, estamos falando de animales vivos, de bichos vivos, canto máis tiernos se consuman, mellor. Claro, non é igual comer un carneiro que comer un cordeiro. E o berberecho? O berberecho tamén é de ciclo anual. Tamén é de ciclo anual. Bueno, a vostede como lle gustan máis no plato? Con salsa, sin salsa, plancha, sartén? A mí gustanme de todos os xeitos. Unha das formas que máis me gusta en crudo. Pero bueno, para gusto se pintan colores. Cando se dice crudo é sin nada, crudo, sin limón. Sin limón. O limón á parte, non? É como se lle botas queixo, claro. Por eso. Porque saber o queixo, se cando queres saborear algo, tens que probalo, saborealo na súa esencia, claro. Bueno. Cal é o proxecto importante que xa estaba en marcha, pero como vai ese proxecto do novo centro de clasificación e almacenamento aí no Ramal? Como está a día de hoxe ese proxecto tan importante? Bueno, pois ese está a punto de rematar a nave A, que é a nave que é de clasificación. Estamos suxeitos aos tempos que marca a administración, aos plazos, e tamén pois as cantidades económicas que se poden invertir en cada un das anualidades. E entonces non se vai ao ritmo que se quere, senón ao que se pode. Este ano, no mes de diciembre, terminado o mes de diciembre, debe quedar lista para empezar a funcionar. Eso vai ser un cambio importantísimo no xeito de traballar para todos os parquistas, non? Porque hasta ahora a selección había que facela en barco, non? Vamos a ver, isto vai ser unha... E aquí se pasa a traballar nunha nave que non vai afectar isto á trazabilidade, porque está reconhecido. Todo o contrario. Por eso. Todo o contrario. Aquí, vamos a ver, este vai ser un centro de clasificación e que a través dun convenio que temos ca cofradía e bueno, vai dar servicio a todos os parquistas en xeral, e non só para clasificar, sino para facer outras moitas funcións que se poden facer aí, que por falta de espacio non se poden facer nin nas instalacións da cofradía, nin tampouco. Somos acuicultura. A ver, a cofradía de Carril no seu 90% son parquistas. A cofradía de Carril sin parquistas non se entende como cofradía porque non se sostería, non? Entón, é unha cofradía que en Galicia, pois que eu creo que é a única deste tipo, e en España me imagino que tamén ten esta particularidade.
E entonces, pois, bueno, temos un sector con un potencial que traballa ralentizado, que pode despejar, e sabemos perfectamente que no mercado as ameixas de carril que se produzan consumiránse todas, entonces non podes deixar de avanzar, de producir cada vez máis. Para iso hai que haber medios e infraestructuras. Entonces, pues bueno, aí estamos, por fases. Bueno, pero vai ser un cambio importantísimo, non? Un cambio importantísimo, tanto na salud laboral como na forma de... En todo, vai ser unha mellora en todo. Vai ser unha mellora en todo. Con nova tecnoloxía, con novos equipos de selección, de peso, de pesaxe, de todo, de envasado, de todo. Agora está proyectado para este ano que ven, vamos a ter unha reunión agora para a semana que ven para aprobarlo na Asamblea, xa a construcción dunha rampa de embarque e desembarque, ali pegadiño ali cerquiña preto da nave para dar servicio. Pero eso non quere dicir que esperemos a que haya ese servicio para empezar a funcionar. Entrará en servicio xa no primeiro semestre deste ano, como mínimo, unha vez que se fagan algunhas melloras que hai que facer na propia autoridade portuaria, como é a licencia de actividade, que depende precisamente de que haya as conexións sanitarias á rede e o equipamento de máquinas e destas... Non, xa está, quedará listo, quedará listo ahora en decembro. Eso, con todos os servicios que ahora mesmo hai na lonxa en Carril, pois, bueno, aí pois é unha ampliación máis de servicios para os propios barquistas. E na outra nave vai ser o escaparate da Ameixa? No, por suposto, vai ser... Cal é a idea, a promoción? A idea é promocionar, facer eventos ali, a idea é expoñer ali as ameixas, a idea é preparar incluso unhas ameixas ali á mariñeira ou das recetas que sean, facer show cookings, facer... Claro, é o noso, e iso é o que temos que facer. Hai un centro de interpretación proyectado, poñer de manifesto, en valor, toda a sabiduría que hai aí detrás. Efectivamente. E o valor do produto, claro. E iso non é só importante para os barquistas, é importante para Vilagarcía. E para Galicia. Claro. Pero xa non vou tan alá, pero quero dicir que para Vilagarcía é moi importante. Somos os parques de cultivo de Carril, somos o primeiro generador de empleo no Ayuntamiento de Vilagarcía. Hai quen cree que é o Ayuntamiento. Hai quen cree que é o Ayuntamiento. Pois somos parquistas. Unha gran empresa. Claro. 650 familias. 650 familias, por eso yo digo, 650 familias que viven directamente. O resto, o que veña, que vote. Canta promoción fai fora a agrupación de parquistas para, precisamente, promocionar a calidade da ameixa? Pois en eventos, en feiras, en gastronomía na Feira Gastronómica de Madrid, na de non sei que, a través das outras cofradías, das cofradías gastronómicas en participación en eventos, nas feiras do viño, na de Cambados, na do Condado, nas de... En todas as que podemos. Claro. En todas as que podemos. Este ano fixemos un sacrificio, deixamos de ir a moitas delas, pois precisamente porque estamos metidos en moitas inversións, pero somos conscientes de que hai que retomalo e continuar. Unha vez que isto empece a... Sí, porque ademais hubo un parón aí coa pandemia, que non se podían facer este tipo de cousas. Eso xa foi... Era indiscutible, pois había un problema sanitario e eso, pois, non se discute, había que parar. Pero este ano pasado, por exemplo, que vai alá, prácticamente, que estamos finalizando, non fomos a feiras, porque non estamos metidos, xa digo, en estas inversións importantes e queremos dedicar todo o esforzo económico precisamente a poñer en marcha canto antes por lo menos a primeira nave esta de clasificación. Bueno, e unha das grandes escaparates para a Ameixa de Carril foi a Festa da Ameixa e logo tamén a Orden da Ameixa, que hasta ahora iban xuntas e este ano se tuveron que separar. Como está ese matrimonio entre a cofradía e a agrupación de parquistas? Bueno, vamos a ver, hai unha cuestión de opinións. Nós, en principio,
éramos un equipo que remábamos todos na mesma dirección, e agora, pois, parece ser que algún quere remar en dirección distinta. Eso, cada un ten unha división que se fixo a festa por un lado e a orden polo outro. Efectivamente, pois hai a quen non quere que a... Pero xa pasaron 6 meses, como está hai conversas, hai acercamento ou distanciamento ou está no mesmo punto? Más ben hai como distanciamento, non? Pero non é pola nosa parte. Nós temos un convenio e o convenio non nos obliga ás partes a ir ao fútbol xuntos, nin ao cine, nin a tomar café xuntos, nin nada por estilo. O que non podemos é pinchar a pelota porque un vaya ganando ou outro vaya perdendo, o que se considere. Se nos gusta o fútbol aos dous, o importante ver o partido e depois deportivamente cada un ten a súa opinión. Bien, porque aquí o interés xeral é o dos parquistas e en esa línea temos un convenio firmado das dúas partes. E ese convenio, a cofradía debera pensar que debera durar 30 anos como mínimo, firmado por 30 anos. É por 5, porque eso garantiza, e de feito, cando eu era patrón maior e se firmou este convenio, se firmou precisamente para unir. E nós estamos na agrupación de parquistas, na UPP, estamos na mesma línea, e o vamos a respetar hasta as últimas consecuencias. E entonces, pues bueno, cada un ten a súa opinión e veremos a ver como desde a cofradía intenta como fan ou non seguir o camiño correcto, pero bueno, nos vamos a seguir en ese. O mes de xullo ainda queda lonxe, non? O mes de xulio. Sí, pero vamos a ver, con independencia do mes de xulio, nin do mes de xaneiro. O convenio hai que respetalo. Para iso se firmou polas dúas entidades. E ten que respetar unha e máis a outra. E o convenio protexe as dúas entidades. Une esforzos, une intereses. Entonces, o que non é intelixente ou baixo ningún concepto é separar. Porque o que hai é que unir. O sector separado non está ben. Claro. No, e as divisións son malas. Sempre. As divisións son malas. Claro. Entonces, pues bueno, si a orde da ameixa non lle gusta a algúns, oye, a outros lles gusta. Cantas cousas hai no día a día? De todo. Que a uns non lles gustan, uns son simpatizantes e outros non. Entre os parquistas hai a quen lles gusta, quen lle dá máis importancia, quen lle dá menos importancia, pero si está claro que todos producen ameixas e todos lles gusta que se anuncien as ameixas e a todos lles gusta que se promocionen as ameixas. Claro, algúns, pois, a capa non queren poñela ou danlle pouca importancia, pero a capa... Pero ademais a festa da ameixa é unha iniciativa da agrupación, non? Sí, por suposto, é unha iniciativa da... Foi, hai cantos anos, 20, 30 cantos, agora sí que se non recordo exactamente, pero sí que, vamos a ver, naceu no seno da agrupación de parquistas, sendo Ventura Vidal patrón, presidente da... Sí, 20 e pico de anos, 30 anos. Sí, e naceu aí como unha ferramenta promocional. Claro. Así mismo, e a Orde da Ameixa foi fundada tamén como ferramenta promocional, precisamente para... Sí, que lle dá valor, claro, que con ameamento de damas e caballeros, que son os embaixadores. E lle daba relieve a festa da... A festa e a ameixa. Sí, e a ameixa. Que é do que se trata. Que se convirten en embaixadores e embaixadoras da ameixa. Pero hai quen pensa que ten que ser unha festa de Carril. Oye, mira, é unha festa que se celebra en Carril e estupendo para Carril. E para todos, para parquistas e demais. Estupendo. Pero é unha festa dos parquistas. É unha festa de un sector. É unha festa que se celebra en Carril, Vila García, moi ben, pero que eso non debe dividir, ten que unir. E é a ameixa. Claro, e é a ameixa. Pero bueno, cada un, cando chega a tomar decisións, as toma de forma unilateral, pois as consecuencias son estas e veremos a ver, pero bueno, eu confío en que todo se solucione. Bueno, eu tamén, e iso será bo para todos. En esa línea está. E iso será bo para todos. Os riscos para a ameixa, os riscos para o sector, os riscos onde hoxe se presentaba unha iniciativa legislativa popular no Parlamento que a maioría rexeitou do Partido Popular.
os riscos e as amenazas son Altri, a mina de Touro, o saneamento da ría, a ría de Arousa. Que lle preocupa ahora mismo? Ou esas son cousas que están... Vamos a ver, cando río arriba, os ríos que desembocan na nosa ría son bos para nós, porque aportan nutrientes, cando en condicións naturales e sanas, pois se conservan así, non? Nós non podemos aplaudir, desde o meu punto de vista e desde a agrupación de parquistas, pois o que se que monten ao lado dun cauce dun río unha empresa que poida contaminar. Pero tamén somos conscientes de que non se pode estar en contra de todo. A administración ten unhas responsabilidades de vixiar. Nos, a mí maldita gracia que me pode facer, de feito fixemos alegacións a Altri, a esta empresa que se quere montar aí para os de Rei, porque consideramos que tal e como está plantexado e hasta que pode ser negativo a nos causa unha gran preocupación. Nos causa unha gran preocupación precisamente porque falaba de 40 millóns de metros cúbicos de agua que collía e volvía a botar, tomando como referencia pois Ence, unha empresa moito máis dimensionada. Pois mira, Ence, a preocupación que ten hoxe en día a xente dali do mar, de Marín e demais, xa non é Ence. A agua que colle, é certo que invertiron moitísimo diñeiro en reconvertir todo, pero a agua oxigenada. Pero a agua volven a reutilizar, é unha agua... Bien, esta empresa, este proxecto non contempla a reutilización da mesma agua, se a auga está en estupendas condicións, oye, que volvan a usar. Hai preocupacións aquí, o sea, a Xunta ten que ser, digamos que firme. Ten que ser a Xunta que é quen ten a responsabilidade. Nós fixemos alegacións, nos personamos como parte. Outra cousa é a mina de Touro. Mina de Touro, nos aceptamos, non estamos a favor de que se de mina de Touro, tampouco estamos en contra, porque tendrá que a empresa, tendrá que a administración mollarse e dicir si ou non é. Nós que fixemos un convenio con eles para analizar aguas, facer un seguimento ao río, eso hai que matizalo ben, claro, non estamos ni a favor ni en contra, que sea a administración. Claro, porque de facer seguimento na auga non quere decir que posicionamos a favor. Hai uns datos que hai que entendelos e que así. Tampouco non comulgamos con pedras de muño, somos ignorantes en canto a datos científicos e a cousas que se nos escapan ao noso oficio. Pero durante 40 anos a mina de Touro estuvo parada e non funciona aínda. Todos os desastres que hai non teñen nada que ver ca mina de Touro. Nadie pode dicir que isto ten nada que ver ca mina de Touro. Por aí botouse a culpa a todo, incluso a guerra de Ucrania, en fin, non é así. Entón, de 40 anos cerrada. Nós queremos saber o que pasa no río, porque sabemos que polo río arriba, hai un montón de empresas, hai embalses, hai de todo. Nós queremos saber o que pasa. Hai pueblos, hai de todo, claro. E nos próximos días se sabrán resultados e se dará a roda de prensa para dar a coñecer o resultado dos estudios. Das analíticas. Claro. E que como se verá, non íbamos tan desacertados para nada. O que hai que ser é sensatos e saber ter os pés na terra. Nos aceptamos axudas que, por o visto, según algúns, esas axudas, esa financiación, que a nós non nos deron nadie un céntimo, esa financiación tiña que ser da administración. E a mí me importa un bledo quen financie. Eu quero ter resultados, eu quero saber. E entonces, claro, se tens que ter un diagnóstico do que pasa para poder tomar dar un tratamento ao enfermo, pois obviamente dese diagnóstico primeiro hai que facer as probas e facer o estudio, o traballo que hai que facer. E aquí nadie estaba por facer o traballo, nin por aceptar que fixera nadie. Entonces, pois bueno, pois nós, como considero que hai que ser valientes e no meu sueldo, que non gano un céntimo, que non cobro dietas e que non cobro absolutamente nada, pois como mínimo intentar facer as cousas o mellor que sei. Señor Villanueva, que se nos escapa o tempo, quedan 2 mesiños para que acabe o ano. Que espera? Que lle pide a estes 2 meses para Meixa desde o punto de vista das festas que veñen aí, que é unha das grandes épocas agora de consumo,
deste produto fora do Bran e que aparte deso, bueno, pois que non veña unha riada, non? Bueno, de riadas é algo que pode vir non podemos poñerlle unha man por diante, si podemos intentar facer as cousas ben e podemos permanecer, como sempre, vixiantes do medio e protestar cando hai que protestar con sentido, con xeito e con mesura, claro, porque rompendo cousas non se arregla nada. Non é o medio. Pero hai que querer saber, hai que querer coñecer. E non é pedir que se invirta nunha cousa ou noutra cando eso non vai a ter un resultado positivo que depois ao final che dé os resultados buscados, non? En este caso, pois eu o que pido é salud sobre todo, salud, porque tendo salud e a inteligencia suficiente, pois que se cumpla. Que se cumpla. Un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, señor Villanova. Moitísimas gracias a vos por invitarme. Falamos ben da ameixa hoxe, Perdón? Hoxe falamos ben da ameixa de Carril. Da ameixa de Carril hai que falar ben sempre. Moitas gracias, moi boa noite. Nos vamos a publicidade, amando os copatrocinadores, recibimos a Manuel Flores, portavoz do Partido Socialista no Concello de Portas. Non o perdan. Dentro de un instantinho estamos aquí de novo con todos vostedes.